Alice Cooper, toda unha lenda do heavy metal, ofreceu un dos concertos estrela da 19ª edición do Resurrection Fest, todo un referente a nivel europeo e mundial dos seguidores do punk, do metal e do hardcore. O festival volveu ser todo un éxito. En total vendéronse 160.000 entradas para os 4 días e Viveiro converteuse de novo no epicentro internacional deste tipo de música, con público procedente de máis de 40 países. Bruce Dickinson, outra figura icónica e vocalista principal de Iron Maiden, tamén formou parte do cartel deste ano, que volveu contar co apoio da Deputación. A institución provincial achegou 150.000 euros para esta cita, que vai moito máis aló do aspecto cultural, xa que implica unha importante repercusión económica e supón unha gran proxección turística para Viveiro e a provincia de Lugo. Foron 4 días de grande ambiente tanto no festival como na cidade do Landro e moitas horas de concertos para todos os gustos e idades. Pero os promotores xa levan meses traballando na edición do ano que ven, a do 20º aniversario, que anuncian será moi especial. Está previsto, por exemplo, a inauguración en Viveiro do primeiro paseo das estrelas do rock and roll.